Por comodidade para circular e aparcar e por ser unha opción máis económica co automóvil, as motos gañan terreo na mobilidade urbana. Notamos moito que a xente está deixando o seu segundo coche e compra unha moto porque é moito máis cómodo para moverse na cidade, aparca antes, porque aparte as motos non pagan parking, chegas máis rápido aos sitios e sobre todo un tema de consumo. Consume unha media dun 2%, cando un coche normalmente na cidade consume entre un 8 e un 10%. As máis demandadas, as de menor cilindrada, para conducilas abonda con ter 3 anos de carne de coche. Estas, si nos fijamos, tienen ya la capacidad para poder meter 2 cascos integrales sin necesidad de una maleta exterior, o mismo un casco y una bolsa de trabajo, mochila o lo que sea. A proliferación de servicios de reparto e entrega de todo tipo de mercadorías impulsa tamén as vendas. E ahora mesmo o delivery tamén subiu moito, o que o tráfico das motos estas ciudadanas ha subido alrededor dun 10% no sube o ano. Moverse en moto contribúe a aliviar o tráfico e optimizar o uso do solo urbano.